Este programa, promovido pola Universidade de Santiago, acada xa a súa quinta edición no Concello da Pobra, no que ano tras ano veu acadando un grande éxito de participación. Está dirixido a maiores de 50 anos que desexen ampliar os seus coñecementos en materias variadas, que abarcan diversos campos da ciencia e das humanidades. Os obxectivos que temos con esta actividade é un pouco revalorizar o noso patrimonio, o valor do patrimonio que temos ao noso redor, concienciar, ensinar e que se poida aprender da presencia da ciencia no día a día das nosas vidas, que creemos que é algo importante, e tamén recoñecer o valor e das disciplinas artísticas nas nosas emocións e nas nosas vivencias. A primeira da sesión sobre o sono e os seus trastornos terá lugar o 9 de maio da man de Mónica Antelo, que impartirá o día seguinte un obradoiro sobre técnicas de relaxación para conciliar o sono. Os oficios tradicionais serán os protagonistas do segundo seminario, mentres que a cromática e a simboloxía das cores pechará a programación o día 18. O segundo seminario, que é tradición e modernidade nos escenarios galegos de 1880 a 1950, con vellos e novos oficios e negocios. Este seminario está impartido polo profesor e colaborador universitario José Manuel Vázquez Lijó, e o 16, a sesión teórica, vai abordar contidos pois como son os oficios e os negocios que había aquí e cales, cantos, nesta época, non? E despois xa a sesión práctica vai a consistir nunha visita guiada ao Museo do Pobo Galego, que xa vai a celebrarse o 24 de maio. E xa por último, o último seminario que imos tratar é a simboloxía das cores. As sesións teóricas desenvolveránse no auditorio do Museo Vallinclán en horario de 4:30 a 6. A matrícula é de balde e os interesados xa se poden inscribir na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler.